Pedrallo, como membro dunha familia fidalga, campesina, podía ter desenvolto unha carreira política de tipo tradicional. En algúns casos tenos indicado como esta era unha aspiración da súa propia nai, mas en realidade Otero Pedrallo, demasiado idealista, demasiado preocupado por problemas de tipo espiritual e cultural, non desempeñou un papel político importante até a constitución do Partido Galeguista. Estivo presente en Pontevedra cando se fundou o Partido Galeguista, como estiven eu, e foi deputado nas Cortes Constituintes, onde, curiosamente, pronunciou unha serie de discursos que chaman a atención pola súa precisión, pola súa oportunidade, moi lonxe da idea vulgar que se ten de Otero Pedrallo como un orador puramente lírico. Mas, en realidade, a súa contextura espiritual non o destinaba a facer un viaxe a través da política que fora fundamental na súa vida. Nos últimos tempos da República xa foi dedicado polos seus amigos e compañeiros de ideal a dirixir unha política de tipo cultural que viña máis de acordo co seu espírito e coa súa formación e coas súas afeicións. Sin embargo, non se pode ignorar o carácter de forza auténticamente galega que había en Otero Pedrallo. O mesmo durante a Segunda República, que posteriormente, coa lealtade con que sempre foi fiel á súa terra, Otero Pedrallo, se non desempeñou un papel político importante, estivo no fundamento de toda a política galega, porque a súa ideoloxía, sobre todo enfocada desde un punto de vista xeral, non deixa de tinxir toda a vida colectiva daqueles tempos.